Moi boas, Juanín, como estamos? Antes de nada, felicidades polo teu regreso despois de varios meses de lesión. Como te sintes ti a nivel individual despois de estar tanto tempo parado? Bueno, pois lóxicamente moitas gracias. A verdade é que despois de tanto tempo parado, pois encontrome non ao 100% físicamente, si que, bueno, con gañas de estar ao meu mellor nivel e de aportar cousas ao equipo. Xa falando un pouco a nivel colectivo, como te estás adaptando despois de estar tanto tempo parado ao ritmo de Liga? Bueno, pois a verdade é que o outro día foi o meu primeiro partido así despois da volta, foron uns 50 e pico minutos e, bueno, penso que estivo ben, que me costou lóxicamente ao principio adaptarme un pouco ao nivel da Liga e nada, penso que collendo o ritmo de partido, adaptándome aos compañeiros, coñecendo a moitos a hora de xogar, aínda que os coñezca fora do campo, pero, bueno, intentando dar o mellor de mí mismo. Aunque non tuveche suerte na primeira volta con ter moita participación, lóxicamente, quero que me comentes un pouco a nivel colectivo como ves esta primeira volta, que de feito nos periódicos esta semana se diu que é a primeira mellor volta da historia do club. Pois a verdade foi inmellorable. Ninguén cando formalizamos o equipo entre todos, bueno, que nos chamou o míster, pensábamos que íbamos ter estes puntos a estas alturas. Penso que son uns bons resultados, agora o debir da temporada marcará o obxectivo do equipo, inda que o noso obxectivo como club humilde sempre é a salvación. Quero que me fales un pouco do encontro deste fin de semana. Xa comeza a segunda volta, falamos do Boiro, un equipo que ten necesidade de puntos, acaba de cambiar de adestrador. Como ves ti este encontro dunha plantilla que en verdade é unha plantilla de moita calidad? Sí, a verdade é que son xogadores de nombre, xogadores que xa demostraron moito ao longo da súa traxectoria, penso que é un equipo contrastado e que, lóxicamente, a clasificación non di o equipo que teñen. Penso que vai ser un equipo difícil de batir aquí na nosa casa. O de entrenador novo din que vitoria segura, pero estou 100% seguro que non vai a pasar este fin de semana e nada, con moitas ganas de que chegue domingo e disfrutar do partido e intentar gañar. É algo que levo recalcando toda a temporada, tamén quero que me fales ti un pouco, porque ao final eres un dos capitáns e creo que é moi importante a tua palabra. Para ti, como é ver a afición da Estrada tan volcada este ano como algo que non estuvo sucedendo nas temporadas anteriores? Bueno, penso que é un pouco o ano en xeral, é o centenario, o equipo está conseguindo resultados, está enganchando a afición, desde os máis xóvenes aos máis maiores, penso que iso é bo para nós, fainos sacar moitos puntos, como xa se veu na casa, algún partido que gañamos no minuto 80 e pico, 90, e penso que é bo, si que me gusta moito ver as gradas cheas e penso que se podrían encher moito máis ao longo do que queda de temporada. Moitas gracias. A ti.